A Policía Local de Poio traballa dende hoxe mesmo dende as novas instalacións. O traslado era unha necesidade que viña de lonxe, pola limitación do espazo co que contaban na Casa do Concello. Cambiamos moito porque no Concello tiñamos un hueco moi pequeno e a atención ao cidadán non era suficientemente atendida porque nos pisábamos un cidadán co outro porque non había un pouco de privacidade e con estas gañamos moita máis eficacia a hora de atender ao público. As novas dependencias, cunha superficie útil de 200 metros cadrados, contan cun espazo principal de atención ao público, unha zona de comunicacións onde se situará a central 112 e todo o referente ás transmisións, e unha oficina para a recollida de denuncias. Nun apartado máis privado están os vestiarios e unha sala de instruccións onde se distribuirán os servizos aos asentes e que servirá tamén para a formación e para a coordinación con outros corpos e forzas de seguridade. As instalacións complétanse cun armeiro e un almacén. O cambio de local resposta a unha necesidade de adaptarse tanto ás novas funcións que vai adquirindo o corpo de seguridade como ao crecemento de poboación que experimenta Poio. Somos un dos concellos da comarca que crece en población ano a ano, unhas veces máis, outras veces menos, pero é dos concellos que crece e todo, como dicía, todo apunta a que ese crecemento se vai seguir dando. Por lo tanto, unha policía local que estea ao servicio dos ciudadanos as 24 horas do día, eu creo que é unha aspiración e ten que ser un logro a medio plazo, non? A céntrica localización das dependencias proporcionará un servicio máis próximo ao cidadán, que contará cunha zona de reserva para vehículos que facilitará que poida realizar de maneira máis cómoda as xestións.